a Fonte Santa, ou tamén a mí me contaron que a Fonte de Santa Bárbara. Bueno, contovos unha lenda que me contaron deste sitio que fai xa unha chea de tempo eu quería contar, pero como non tiña que me gravara, pues, pero xe, como vou acompañado, que vou para lá para cabalar, para a feira de cabalar, contovos a lenda. Dicen que neste lugar fai xa moitísimos anos, varios centos de anos, apareceu unha figura de Santa Bárbara. Entonces os veciños, a bo criterio, colleron a santiña e a levaron para a igrexa parroquial. Se ves por aquí, desde aquí hai un muro, pero desde aquí unha lagartixa. Bueno, ali se ve a igrexa lexos, pero cando cheguedes aquí a este sitio veredes que na parte traseira da iglesia hai unha Santa Bárbara vendo para a fonte. Dice a lenda, a tradición, que cando levan a Santa Bárbara, que aparece aquí para a iglesia, inexplicablemente a Santa volvía a aparecer neste lugar. E nesto, cos veciños volvieron a levar a Santa para a iglesia. Pero ese día levantouse unha treboada impresionante, destas que quedan na historia, e a mañán seguinte a Santa volve a aparecer aquí, neste lugar. Que se fixeron os veciños? Como sinxelo, colleron a Santa, a levan para a iglesia, pero en vez de metela no interior da iglesia, a poñen na parte posterior da iglesia. Non sei se se apreciará, claro, queda ainda un pouco lexos, pero se ve perfectamente. Na parte posterior da iglesia está a Santa Bárbara vendo cara a este lugar. E desde ese día a Santa quedou aí vendo para este sitio, para a Fonte Santa ou a Fonte de Santa Bárbara, e desto fai xa uns centos de anos. Non sei se o contei ben ou non, pero isto así mo contaron, así vos lo conto, e me fai moitísima ilusión poder contar estas lendas e estas tradicións destes lugares e destes sitios que a veces pasan desapercibido, que pasas por aquí polo coche, porque esta carretera que vedes aí, que se sinten os coches seguramente, é a carretera que vai de Pontevedra a Ponte Caldelas, e isto queda en Tourón, e ao lado da iglesia solamente ir a parte atrás da iglesia, ver a Santa, ver para cá, e aquí ao pé da carretera vendo para a iglesia, ou a Santa da iglesia vendo para este lugar, é o sitio donde se desarrolla esta lenda. Veña, así mo contaron. Ata despois.